en su conta de Margarita de Tours e cambiamos a torna. Hola, Mariluz Río Carballo. Os seus amigos son un xabalí máis un raposo. Cruzamos os personaxes. Parte preferida pintar os animais. A mí me gustan más tardes e máis ilustrados. Eu tengo un problema que falaba moi rápido. Me costoume gravar este vídeo porque me gustan os animais do bosque. A miña profe, por iso, facer unha palabra difícil que é segredo. Tiene que repetir a unha escena porque falaba baixinho. Pero o que máis me gustou é ler o conto de Mariluz. A mí gustoume a dibuixar os animais. A cabeza de Mariluz foi o máis difícil e a colma. Eu sou de Marrocos e aprendi a falar galego na escuela. Gustoume dicir que patexou, permesou, pero algunas palabras non me salían moi bien.